Partido complicado ante un equipo que viña en dinámica ascendente, non? Cal é a túa valoración do partido? Sí, difícil, bueno, unha mágoa porque creo que durante moitos momentos fixemos moitísimas cousas ben. Creo que faltounos un pouco pois finalizar accións e ter igual máis situacións de remate das que tivemos, porque creo que tivemos opcións de facelo, pero creo que a través do entendemento do partido, do traballo defensivo, tanto na presión como logo nos momentos que tivemos que estar en bloque baixo foi bo. Bueno, o que comentaba agora, a miña sensación é que pois igual na ida merecimos menos do que levamos e hoxe pois merecemos, o contrario, entón, bueno, unha pena. Bueno, que pensas que lle faltou hoxe ao equipo? Pois creo que eso un pouco máis de determinación nas finalizacións igual, pero ainda así creo que fixemos moitas accións e logo pois non sei se contundencia ou aí nesas dúas accións que creo que tampouco tiveron moito máis eles, entón, bueno, quedas un pouco con esa sensación de que con moi pouquiño fixeronnos moito daño. E hoxe vais o diluvio, non? Esa afección demostrando pois a fouteza. Sí, total, a fouteza, hoxe era un día difícil, un venres a esta hora, moito frío, moita choiva, pero estadio outra vez ata arriba, pois creo que agradecerlles de novo que estén aí, incluso agora ao final que estaban cantando e animando, sabemos, e eles creo que saben o importantes que son para nós e agradecemoslle moito e seguimos na pelexa con eles. Bueno, Sergio, que valoración faz do encontro? Bueno, agora marchome fastidiado polo resultado. Penso que fixemos cousas boas hoxe para poder levar como mínimo un empate, pero tamén penso que nos castigaron moito no centro lateral e dai os seus 2 goles. Voume fastidiado porque penso que como mínimo merecimos un empate. E cales foron as túas sensacións? Bueno, os partidos con Osasuna sempre son incómodos, un equipo moi físico, un equipo que bueno, vive do balón parado tamén, de centros laterais como a hoxe, pero non me senti mal, vin que o equipo tamén tivo ocasións e o xogo non foi malo do todo. Bueno, as condicións meteorolóxicas, a verdad, non deron descanso e, como sempre, a afección apoiando o equipo, non? Que mensaxe tedes para eles? Nada, a verdade que estaba pensando agora que estábamos aí ao final pois agradecéndolle o apoio. Estaba pensando que é unha locura que estén aí apoiando. Hoxe creo que é o día máis surrealista en canto a tempo. Estaban ali todavía dando a cara, non podemos ter ninguna mala palabra hacia eles, sempre moi agradecidos. Bueno, Miguel, partido complicado nun equipo que viña cunha dinámica ascendente, non? Cal é a túa valoración? Bueno, creo que o equipo estivo ben, creo que fixemos as cousas que traballamos durante a semana, pero sí é certo que en 3-4 centros a área do equipo rival xeraron 2 goles e, ao fin e ao cabo, o fútbol é o que importa. E que pensas que lle faltou ao seu equipo? Bueno, creo que, ao fin e ao cabo, creo que estamos... O Osasuna viña nunha dinámica positiva e, ao fin e ao cabo, é o que importa no fútbol, as dinámicas, e vamos a intentar cambiar a racha. As súas sensacións, cales foron? Bueno, creo que o equipo estivo ben, fixemos o que tiñamos traballado durante a semana e a verdade é que moi contento co equipo. E, bueno, un mensaxe para a afección que, hoxe, contra vento a marea, aguantaron na grada, non? Sí, a verdade é que sí, houve momentos que granizaba e a verdade é que estaban animando como un partido máis e a verdade é que non hai palabras de agradecemento hacia eles.